O Courel conta xa coa primeira estación científica da montaña, unha dotación pola que loitaron desde hai anos os veciños de Folgoso. En menos dun mes recibirá os primeiros grupos de investigadores para desenvolver proxectos sobre a flora e a xeografía da zona. Pero, ademais, estas instalacións acollerán unha das aulas de interpretación da natureza previstas no programa Lugo 2. Está situada en Seoane, un punto estratégico que permite acceder ás áreas máis emblemáticas da Serra Luguesa para cumprir un dobre obxectivo. O primeiro é contribuir a que os investigadores e docentes da universidade que traballan nestas serras, nas serras do sur da provincia de Lugo, podan traballar con máis comodidade. Está dotado de laboratorios, dotado de residencia, etc. E o segundo obxectivo, quizá tan importante como o primeiro, é ver en que medida podemos contribuir ao desenrolo rural da comarca do Courel. Nos 900 metros cadrados dispón de instalacións con equipamento informático, laboratorios de docencia e investigación e varias salas de traballo. Ademais, conta cunha zona de residencia para 8 investigadores. O centro foi inaugurado polo reitor da USC. O acto asistiron numerosos veciños. Eles teñen un protagonismo especial, xa que foron os que cederon os terreos logo dunha acuestación popular voluntaria. Puxo os seus propios cartos, parte do seu patrimonio, para comprar o terreo, case todo o terreo onde se senta esta estación, poñer así a disposición da universidade un lugar donde poder facer ciencia, poder facer divulgación científica, poder facer estudios, poder apoiar a conservación do territorio. A satisfacción era xeralizada logo de anos agardando que o proxecto fose unha realidade. Isto é unha maravilla, porque sí, trae moita vida a Courel. Fecenos moita falta. Sí, home. Moito loitamos por ele, Tamén foi importante a colaboración dos antigos propietarios dos terreos. Solamente con decir que tes aquí a Estación Biológica do Courel, isto xa... Eu vivo por Madrid, outro día dixen, non se le digo, se o temos ali, tedes que visitar vos aí o Courel. Dice, hombre, non digo, sí, hombre. Así que... Pero, ademais, a estación acollerá unha das aulas de interpretación da natureza incluídas no programa europeo Lugo 2, na que se incidirá nos recursos informáticos para explicar aos visitantes as características do patrimonio natural da zona. A Deputación inviste preto de 600.000 euros no acceso ao polígono industrial de Monforte dentro do Plan Extraordinario de Obra Pública. O proxecto beneficiará a preto de 20 empresas que están asentadas na área industrial e nas que traballan unhas 100 persoas. As obras inclúen a aplicación de aglomerado en quente nun treito de 1,5 km, ademais de sinalización vertical e horizontal. O Clube Fluvial de Monforte abre a súa tempada de verán logo dos desperfectos ocasionados polos temporais rexistrados este inverno. Para axudar a súa reparación, o organismo provincial destinou 12.000 euros. O Clube Monfortino ten máis de 40 anos de historia e máis de 4.000 socios. Conta con 3 piscinas, entre as que destaca unha olímpica, pistas de tenis, restaurante merendeiro e un parque infantil. A Casa Consistorial de Lugo acollou a presentación da segunda Asamblea da Irmandade Xurídica Galega, que se celebrará na cidade amurallada os días 2 e 3 de xullo. Este ano rendiráselle un homenaxe ao abogado monfortino Pedro González López, coa edición do libro A Fonte Limpa, e coa colocación dunha praca conmemorativa na rúa do seu mesmo nome. A Irmandade reivindica a importancia de buscarlle a lingua galega a outros espazos máis aló da cultura e o ensino, neste caso no eido xurídico. Máis de 100 persoas procedentes de toda España participarán na 21ª edición dos cursos de verán da Fundación Luís de Trelles, que se celebran por primeira vez na nosa provincia, en concreto en Ribadeo. Esta actividade, que se desenvolverá dende o 30 de xuño ao 4 de xullo, foi presentada na Deputación. As xornadas inclúen visitas guiadas pola Vila Mariña, así como unha peregrinación polo Camiño Norte. Lugo acolle un ano máis a ofrenda do antigo reino de Galicia ao Santísimo, unha ceremonia que data de 1669. Nesta ocasión, o delegado rexio que representa as 7 cidades do antigo reino foi o alcalde de Mondoñedo. Na súa intervención, Orlando García reclamou un modelo social máis xusto e salientou que o galego é o signo de identidade máis valioso de Galicia.
Jimena Enxenería foi unha das primeiras empresas de Lugo en dedicarse en exclusiva ao medio ambiente. Un equipo de xovenes profesionais con ideas frescas e novidosas forman parte deste proxecto que dá solucións prácticas e creativas aos problemas do medio ambiente, ademais de ofrecer formación ambiental de calidade. Por certo, eles tamén participaron no Lugo Compite Máis, o programa Anticrise Provincial. Jimena son unas siglas que significan Gestión Integral del Medio Natural, que indica un poco lo que hacemos en Jimena, concretamente. Nos dedicamos a buscar soluciones creativas y prácticas para solucionar la problemática medioambiental. Tenemos dos departamentos que estructuran la empresa. Un departamento de I+D, donde tratamos de buscar soluciones innovadoras para esta problemática ambiental y donde desarrollamos herramientas, sobre todo informáticas, que nos ayudan a desarrollar nuestros trabajos. Y un departamento técnico, donde elaboramos los proyectos y aparte hacemos formación ambiental. Estamos en la zona de La Golada. Concretamente estamos en una finca que es Renatura, propiedad privada, que tiene un acuerdo de custodia, que es un proyecto en el que hemos estado trabajando, que es una nueva figura de protección de los valores naturales, y concretamente en esta finca hemos elaborado el plan de gestión de la masa de sobreiral que hay aquí, porque está dentro del LIC Sobreiras do Arnego. Y un poquito lo que hemos hecho aquí es elaborar el acuerdo de custodia con el propietario privado y gestionar su finca. Para elaborar un plan de gestión hay que estudiar todo la masa forestal que hay en este caso, que es el sobreiral o salga-alcornoque, que se hace un aprovechamiento de él. Lo que se trata es que se haga un aprovechamiento sostenible. Entonces lo que se hace es estudia un poco otras condiciones del lugar, se hace un diagnóstico del estado de la masa y se plantean unas medidas y unas acciones a realizar para mejorar la gestión de esta parcela. Estos proyectos así más inmediatos, dentro de lo que es el tema de innovación y demás, seguimos trabajando y desarrollando relacionado con los visores cartográficos en las páginas web y seguir desarrollando estas herramientas de sistemas de información geográfica, y luego tratamos de seguir solucionando la problemática medioambiental a través de proyectos que nos van surgiendo y que vamos realizando en el medio natural.